Hoxe cúmplense 13 anos dende a morte de Fernández Dorriego e conmemorámolo co Día das Letras Galegas. Naceu o 7 de xaneiro de 1913 en Lourenzá, sendo o máis vello de 11 irmáns. Desde pequeno interesoulle o activismo e interesoulle os dereitos dos estudantes. Logo de pasar con boas notas a educación obligatoria, foise a Madrid para estudar dereito e licenciarse. Logo de acabar dereito, empeza a traballar nos xornais, na política e no seminario de estudos galegos. Dende pequeno tiña claros seus ideais, querendo a independencia de Galicia e a igualdade do castelán. Despois de varias veces loitando co exército franquista e varias veces na cadea, aparte de librarse unhas cantas veces de irse a pasear, queda en liberdade, pero con unhas condicións, tanto sancións económicas como quedar inhabilitado da súa docencia. En 1950 funda a editorial Galaxia e Grial xunto con Ramón Piñeiro. Por iniciativa de Fernández del Riego, xunto con outros intelectuais galegos daquela época, no 1963 comeza o Día das Letras Galegas. A súa participación no Día das Letras Galegas, aportando esa idea xunto con outra xente, foi unha das cousas que axudou a que no 1997 fora o presidente da Real Academia Galega. Despois de ser nombrado presidente da Real Academia Galega, adicouse á creación de libros en Vigo. Cousas que xa fixo antes, pero cousas que quixo mellorar. Entre eles, o máis destacado que fixo ali foi Lourenzá. Despois de facer todos estes libros, gañou varios premios, como por exemplo a Medalla Castelao. No 2010 faleceu e 13 anos despois adícaselle o Día das Letras Galegas.